aquí todos reunidos para falarvos da comarca e dos problemas vividos. Dos problemas que temos tan situados, el está nunha parroquia pequena que non chega máis que a verda. As revistas nos juntando toda a basura galega. Queremos solución para toda esta desfeita. Por iso os nosos nenos levantaronse a berrar, porque queremos unha comarca que este limpa e san. Aire, augas e terras limpas é o que din por aí. E os